Con agucios como estes, os veciños do Sabiñao preparan as fachas que, seguindo a tradición, arderán esta fin de semana no Castro da Vesta. Non temos certeza exactamente da data exacta, o que si sabemos é que se remonta á época castrexa. O folión das fachas de Vilelos celébrase cada ano o derradeiro venres de setembro. Hoxe foi presentado na Bella Escola de San Martiño. Que a finalidade fundamental da festa podería ser, ben, anunciar o solsticio de inverno que comeza por esta tempada. Tamén podería ser avisar ao resto das parroquias lindeiras de que comezaban as festas. Hai outras teses sobre este ritual do lume. Podería ser espantar os animais que poderían andar pois polo monte, e unha delas, que é das que máis se acepta, que podería ser a de agradecemento ás súas divinidades polas boas colleitas de todo o verán. A queima é o comezo das festas patronais da parroquia de San Martiño de Vilelos. Dende a asociación pretendemos que a festa se manteña a esencia en Xebre e procuramos manter a cultura tradicional e o arraigo á nosa terra. A organización conta co patrocinio da Deputación, que achega 3.000 euros o folión. Dende a Deputación de Lugo estamos satisfeitos de poder colaborar con este tipo de celebracións que promocionan a conservación das nosas tradicións, ademais de impulsar a cultura ao longo e ancho de toda a provincia. A festa comezará ás 9 da noite cunha pancetada popular e música tradicional. Ás 12 acenderánse as fachas e os veciños subirán á cima do Castro da Vesta en procesión. De seguido volverán á base do castro, onde prenderán as fachas máis longas e pesadas. O remate, queimada e moita troula.